se emparella o con parella femenina os tratamentos de reproducción asistida. Os traemos aquí a xeralidade da reproducción asistida e como está xa dende fai moitos anos e tamén no conxunto do Estado, que existe unha demora moi problemática e bastante terrible para as persoas que están esperando a ser atendidas no acceso a eses tratamentos. No caso de Galicia, a situación é moito peor, porque somos das comunidades autónomas que temos máis espera para a reproducción asistida. E, ademais, é un servizo que, como saben as súas señorías, é bastante especializado, que require da formación de profesionais e en ningún momento se está facendo o esforzo suficiente para que se formen esas profesionais e se amplíen eses servizos. A espera, como denunciamos nesta pregunta e que ven dos propios datos oficiais, é probablemente máis grave, en Vigo, onde existe unha espera de 22 meses para a fecundación in vitro e onde, xa cando se rexistrou esta iniciativa a mediados de ano, estaba cuberto non só 2015 e 2016, sino que había xente agardando que se abriran as axendas de 2017 para anotarse. No caso da Coruña, a espera, sobre todo, está máis concentrada na primeira consulta do acceso a esas consultas de reproducción asistida ou de infertilidade, e no caso de Compostela, pois, a lista de espera é un pouco inferior. A realidade é que as mulleres, porque os datos oficiais refírense a parellas, a verdade é que é bastante mal indicado, figura así, porque son os datos oficiais, porque evidentemente quedarían fora deses datos. Non sei se é que os datos deberían ser maiores ou é que en realidade se están a referir a mulleres e non parellas, pero a realidade é que cando unha muller chega a ese punto, no caso das mulleres de parella heterosexual, é porque xa tivo que estar un ano intentando un embarazo, digamos, sin ningún tipo de axuda. Logo, agardando a consulta. No caso das FIV, en moitos casos, agardando previamente a que lle toque unha inseminación artificial. En algúns casos non, porque pasan directamente a fecundación in vitro. Co cual, unha persoa pode estar agardando para unha fecundación in vitro 3 anos, coas condicionantes xa non, bueno, os que poida ter económicos, etc., etc., senón psicolóxicos. Porque hai que lembrar que, desgraciadamente, non hai prácticamente ningún tipo de atención psicolóxica nestes casos e as persoas pasan auténticos calvarios persoais. Cal é a consecuencia directa, a parte da persoal para estas mulleres e para estas parellas e para estas persoas? Pois é a consecuencia de que a xente remata, pois, remata tendo que acudir aos centros privados se é que ten capacidade económica. Porque os prezos, o prezo medio dunha fecundación in vitro, está en torno aos 4.500 euros, máis a medicación. É dicir, cada ciclo vai en torno a un prezo de 6.000 euros, o cual é unha barbaridade inasumible pola maior parte dos petos das persoas deste país e, sobre todo, na situación económica que estamos a vivir. A isto temos que sumarlle que moitas mulleres non se quedan embarazadas cun só ciclo. Imaginemos ter que repetir isto, imaginemos que as mulleres xa veñen dunha inseminación artificial previa. Eu, a verdade, que en xeral a xente que coñezo ou que teño coñecemento, remata pedíndose créditos para poder pagarse isto e condicionando, ademais, a súa vida persoal a algo que, ademais, nin siquiera é seguro, porque nin siquiera teñen asegurado que vayan conseguir un embarazo. E, polo tanto, eu creo que un agravio comparativo coas persoas que, evidentemente, sí teñen capacidade económica, pero que, ademais, vulnera os dereitos fundamentais das persoas. E, ademais, o fai nun aspecto que é, pois, moi chamativo e choca moito pois co que ven defendendo o goberno do Partido Popular, que se di tan preocupado por esa crise demográfica. Está claro, é evidente, que con facilitar a reproducción asistida non se vai resolver a crise demográfica. Ojalá, evidente que con iso solo non sería suficiente. Pero entendemos que o normal sería facilitar que as mulleres e as parellas poidesen acceder canto antes a eses servizos e que a demora solo fora pois, a necesaria en función do tempo dos tratamentos. É dicir, que non existise lista de espera, que o que se tardase fora pois, polo ciclo no que se teñen que poñer os tratamentos, etc., etc.
que non é admisible esta situación e que, polo tanto, no caso de Vigo, a verdade é que é insoportable. Xa o tempo que hai que esperar para as consultas, pero os 22 meses para unha fecundación in vitro eu creo que é totalmente insoportable. E que si realmente o goberno está preocupado por esa situación desa demografía, debería facilitar este proceso, non? Pero ademais se dá o paradoxo dese límite de idade que está fixado ata os 40 anos. Claro, que sucede? A maior parte das mulleres, salvo algunhas excepcións, porque por problemas de saúde se pode ir antes ou así, a maior parte das mulleres que acceden aos servizos de reproducción asistida non acceden, pois digamos, con 20 anos. Suelen ser mulleres que, en moitos casos, están próximas a esa idade na que se remata, pois digamos, o tope ou a finalización do dereito á asistencia na sanidade pública. Con esa demora, con esa espera que agora temos, pode suceder, e sucede en moitos casos, que cando as mulleres podan acceder a ese servizo, xa non poden, porque xa superaron eses 40 anos que existen. É dicir, non é que as mulleres accedan a esa pretensión aos 40 anos, sino que debido, perdón, a esa demora, cando en teoría les toca a vez, xa non poden, porque xa superaron eses 40 anos. Por lo tanto, instamos tamén nesta iniciativa a que se estudie pois ese límite de idade que existe para acceder a eses tratamentos. E que, dende logo, a situación é dunha ausencia de persoal suficiente que se demostra na cantidade de ciclos que están a dar, no caso da fecundación in vitro, pero tamén de inseminación artificial, neses centros de reproducción asistida. No caso de Vigo, non lo dicían eses datos os que tiñamos coñecemento pois durante verán, que son datos oficiais, a esa unidade que estaba preparada para atender unha media de 150 ciclos de fecundación in vitro o ano, está atendendo 385, e a pesar diso, vemos toda a demora que hai, que de prácticamente 2 anos. Por lo tanto, entendemos que é urxente que se amplíen eses medios e é urxente que se amplíe ese persoal desas unidades. Eu creo que xa non é a primeira vez que o debatimos. Creo que o que se solicita nesta proposición de lei a verdade é que de sentido común e un dereito esencial e básico, e dende logo pediría ou solicitaría ás deputadas e deputados desta Cámara e tamén o Goberno que se puseran na pel desas mulleres que teñen que esperar durante moitísimos anos con moitísimo sufrimento persoal para poder lograr un embarazo que de outra maneira evidentemente non van a lograr. E, polo tanto, solicito o apoio dos grupos a esta iniciativa. Máis nada por agora. Gracias, señora Solla. Grupo autor da emenda, Grupo Socialista, señora Gallego. Grazas, señora presidenta. Pois desde o Grupo Parlamentario Socialista, dende logo, vamos a apoiar esta iniciativa, porque, como decía a autora da mesma, xa non é a primeira vez que debatimos sobre a cuestión da reproducción asistida, si ben é certo que no último pleno facíamos en